Noia destinará máis de 250.000 euros dos 725.000 que lle corresponden no posto da Deputación a gasto corrente. No que se refire a investimentos, o principal irá destinado á reforma dun dos edificios da Chaínza, que servirá como espazo multiusos para a mocidade. O inmoble estará conectado co futuro centro de día, polo que poderán compartir algunhas dependencias, así como instalacións e servizos. A rehabilitación do almacén da antigua fábrica de curtidos da Chaínza como centro multiusos para a creatividade artística e de cultura destinada á mocidade. Ese é un edificio que comparte instalación co edificio contiguo onde está prevista a construción dun centro de día. Hai unha serie de instalacións que serían adicadas á mocidade e hai unha serie de instalacións que serían adicadas ao centro de día. Dado que o Concello xa ten conquerido unha subvención por parte do Grupo de Acción Local Pesqueira de 200.000 euros que xa está concedida e que xa se podría iniciar a licitación unha vez que se completa a cuantía para levar a cabo a rehabilitación dese edificio, pois a proposta que se fai ao Pleno é adicar 281.000 euros a esa rehabilitación. A proposta do Executivo, na que se tiveron en conta tamén achegas outros grupos como BNG, inclúe diversas actuacións como a ampliación do saneamento na zona do Usoño a Toxeira ou melloras de accesibilidade e pavimentación en Valbargos, a Barquiña ou a Rúa Galicia co empedrado da beira rúa fronte ao casino. Plantéxase unha mellora na pavimentación en varias vías públicas do Concello no lugar de Valbargos ao Feal. Paralelamente, plantéxase a renovación do tramo da beira rúa na Rúa Galicia, dos números 2 ao 12, co empedrado da zona frontal do casino, do edificio do casino e esa zona que está todavía en loseta, tendo en conta que as dúas rúas que confluyen aí están empedradas, pois o lóxico é completar ese empedrado e mellorar ese aspecto limítrofe co casco histórico de Noia. E para ello está previsto un investimento de 48.380 euros. No plan complementario propóñense melloras na rúa de Pontevedra coa renovación do Firme, así como nas rúas Brasil e Lorenzo de Armada no barrio de San Lázaro.